Este concurso que vai escoller cal é a mellor empanada, non? Con cal se vai a presentar, Andrea? Pois efectivamente, Rocío, primeiro concurso e Pablo é un dos 6 finalistas. Témolo aquí, estades vendo tamén que nos van a preparar a imaxe, o sea, a empanada en directo. Porque contanos, de que a empanada que preparades, Pablo? Pois moi bons días. Para este concurso escollimos unha empanada que xa temos nós na nosa carta. É unha empanada que facemos con polvo de aquí, da Rilla de Arousa, cebola chata do país, un poquinho de pemento vermello asado e grelos. Entón é unha empanada que xa temos nós habitualmente deste ano. Antes tiñamos polvo a secas ou polvo a feira. Este ano facemos esta variedade e decidimos presentala ao concurso. E ti contábasme que, bueno, non foi como a vosa primeira opción, porque a que máis vos gustaba era outra. Sí, a nosa empanada sempre favorita é a empanada de xoubas. É a empanada que a nos non é a que máis se vende, porque sempre a final bonito é a que máis se vende, pero a empanada de xoubas é a nosa empanada favorita. O que ocorre que era complicado arriscarnos a ir ao concurso con empanada de xoubas porque o temporal, a veda, mira, ben xusto, ademais, este fin de semana que temos mal tempo e non se vai sair o mar, complicaríanos presentarnos con empanada de xouba. Entón, fomos un produto que podemos ter garantido para o concurso. Bueno, pero sempre produto galego. Es que non sei se estades vendo, o gallá estiverades aquí, porque isto ule. Pero bueno, Pablo non nos está facendo empanada porque, bueno, non pode, sí, porque está con muletas, pero ti eres aquí o artesano, eres o que vai ali a Madrid. A ver, a Madrid vou porque ao final, máis que o artesano, son o propietario, entón non queda outra, pero todo nós o que temos claro que a empanada viaxeira, agora mesmo a empanada está facendo a Sami, pero podía estar facendo a Iván, Andrea, Robert, Cristina, Angelita, é unha empresa na que todos son igual de importantes. O que ocorre que ao final, sí, pois cando teñes que ir, ten que ir un, pois se vai a pringar alguén que pringue o xefe. Iso sí, non sei eu como faremos un pouquiño o paripé de poder facer a empanada ali estando con o cello un pelín fastidiado, non? Bueno, imagino que é unha honra porque ao final es un dos 6 finalistas. Sí, aparte eu que son moi reacio a presentarnos a concursos, non? Nunca é unha cousa que me atraiga moito. Chegounos a proposta e ben, pois, dixemos, bueno, pois é de empanada e nos dedicamos a empanada, pois haberá que probar sorte, non? Bueno, probache de sorte, pero un pouco xa sabendo o voso éxito, porque comentabasme antes que creo que des ti o dato de cantas empanadas fixeron o ano pasado. Pois o ano pasado rematamos en 35.000 empanadas. Para nós é algo que imos crecendo ano a ano, e aparte para nós o importante que aquí non é que ahora estemos facendo unha empanada manualmente porque está a tele, é que as 35.000 estiráronse a man unha a unha. Non, se eu levo aquí toda a mañá e aquí a xente non para, Es decir, o nos, e aparte é algo que temos clarísimo que non vamos a cambiar, preferimos non crecer máis, pero ter claro que o noso produto é un produto que se vai facer a man sempre, dunha maneira artesán. Nunca as nosas empanadas van a sair iguais, porque agora está pechando a man Sami, pero Iván pecha tamén, pois, ou imagínate eu, con estos dedazos que teño, pois o meu peche é un poquinho diferente ás deles, non? Eso é o que nos queremos, que a xente sepa que un produto artesán, que hoxe a empanada pesa 1,250 kg e mañana igual pesa 1,275 kg, porque aínda que temos todo pesado, o peche, o estirar, non sempre estiras o mesmo, é algo que queremos ser imperfectos en ese sentido de ser artesanos. Claro, ao final é un produto artesán que, bueno, que se queren vir a probala, poden vir aquí a Coruña a pola empanada, poden levar tamén a casa, así que, bueno, moitas gracias, Pablo. Eu convídovos a todos a que veñades aquí a probar estas pedazos de empanadas para todos os gustos, ademais. Pois, sen dúbida, aquí unha da fe, porque probou unha desas empanadas de Pablo, e son unha obra de arte, o sea que, Pablo, recupérate, moita sorte aí nese concurso en Madrid Fusión. Claro, a min estas cousas están moi ben, Gloria, porque ao final, entre comillas, como dignificar un produto, depois de dicir, unha empanada fai na calquera, de calquera xeito, pois non, tamén pode ser algo así... Unha empanada non a fai calquera, non a fai calquera xa nin masa. Bueno, eu dende logo non. Xa cho digo. Tamén. Eu creo que se dan a receita, algún es quen de facer.
Pero xa desde a masa, que non é fácil, hasta o recheo, non sei agora a palabra. Que se pode facer de moitísimas cousas. É unha comida tan agradecida, que desde peixe a todo tipo de carnes, que poidas imaginarte, a doces, porque a empanada de mazá está boísima, ou a de pera está boísima, non? Iso é un gran invento. E aí estamos vendo esa combinación que nos estaba ensinando, non? Aí de grelo e de polo maravillosa, con produtos de tempada, ademais. É que o pulo, eu creo que o pulo que está a ter nos últimos tempos a gastronomía galega, que está traendo ademais moitísimos visitantes, creo que ten que ver con que somos capaces de darlle a volta e innovar sobre produtos clásicos. É dicir, a empanada é un produto moi noso, pero estamos introducindo un grelo, un polvo de determinada maneira, unha masa de determinada maneira, que a está actualizando. Entonces, renovamos contidos antigos e creo que eso que nos está dando tantísima puxanza e tantos éxitos, ademais, a cociña galega, que temos estrelas Michelin, os soles, sexa, moitísimos cociñeiros de valor. E que, ademais, Manela, que non lle gusta unha empanada, non? De que son de terra de panadeiros, dali de Neda, que se notan dunhas empanadas dunhas panaderías a outras, que todas están moi boas. Pero eu, por exemplo, a que teño ao lado da casa da Gallega é unha maravilla. E de polvo non che quero dicir nada. Riquísima. É de berberechos. De berberechos. De millo con berberechos. Por aquí tendes algunha favorita? Millo con berberechos, Eu sei, a de bacallau con pasas. E cal é a que ti así fa, a túa especialidade, así que digas, cal me sae mellor a de mazá que limitadiñas, dicías? son de Ourense, en Ourense toda a vida levamos a empanada, levamos o recheo da casa, mandábate tua nai pola mañá, capotiña, a la vai non levar alá, e a mediodía iba a recoller ao forno, e facíase no forno da panadería. Entón, eu fago únicamente as pequeñas de mexilóns, que é certo que me sae moi rica, está moi ben, e ademais fala enseguida. Eu che a receta, digoche que eres quen de facela, e que además non é un invento meu, é un invento de Fabrice, dunha gran cociñeira galega, que ten a xentileza de vez en cando pon recetas nun xornal e cociña francamente moi ben. Logo tamén pode pasar que coa empanada, non, depende do día, pois se apeteza un sabor, se apeteza outro, e o catálogo, Bernardo, é que é infinito, non?